boas tarde noites. Moitísimas gracias por estares aquí neste festival de Nadal que organizamos aquí na Asociación de Música Danza Tradicional Queiroa de Sada. E a verdad que non contábamos con tanta afluencia e recordamos que a entrada é ao salir, non ao entrar. Así que vamos a comenzar con unha alborada moi navideña. Gracias. A continuación íbamos ir cunha danza tradicional, unha danza de espadas, unha danza gremial, e tamén quero un pouco aquí cos meus compañeiros deciros que hai xente que leva a frioleira de 3 meses tocando o violín, e creo que é un gran mérito que estén hoxe aquí en frente a todo un público agradecido, espero.
Acabades de escoitar a Foliada de Nadela e ahora imos ir aí cunha peza recollida nun cancioneiro tradicional desta xente que tuvo a idea de fai 100 anos de recorrer Galicia escribir cancións que por transmisión oral por desgracia non chegarían a día de hoxe e esta é unha das pezas que se recolleron neste cancioneiro Castro San Pedro. Que acabades de escoitar ahora mismo que añadimos aquí ao grupo é de un dos nosos invitados para un evento tan especial como este que trouxemos e é un amigo e un grandísimo músico como é Martiño Corena, que está tocando a ocarinas e este último instrumento que acabades de escoitar que é unha gaita de cana. É unha gaita tradicional que en vez de palleta leva un pallón que fai que sea un sonido, sei que hai moito gaitero por aquí, máis agradable, non sei, menos estridente, a ver, para que nos entendamos. E, bueno, pois eso, que quero un aplauso para él. E a continuación, pois, imos ir aí con unhas muñeiras.
gracias, acabáis de escoitar un vals que se chama Nadal en Sada. E estrenamos hoxe riguroso estreno. E a continuación imos ir con dúas danzas tradicionais, a danza de Alvarellos e o golpe de Mondariz. Aproveitar tamén para agradecer aquí a presencia de outro amigo, Xosé Álvarez ao arpa, que sin duda historia viva da nosa música, unha persona moi importante dentro da música tradicional galega, que temos a sorte de contar con ele hoxe aquí, e que ademais, que moitos non saberedes, que é veciño do Tarabelo. O sea que... mellor persona aí,
Pues despois desta foliada de noia, imos ir ahora con 3 danzas de paus en a clase. Danzas de paus. Agora imos a ir con un canto de Berce, unha peza que foi recollida na zona de Ferrolterra, que se chama A Maruxa.
Bueno, ahora quero presentar outro axudante que tenemos aquí para darnos aí máis nivel, que é Carlos Estévez, aquí ao acordeón diatónico. E agora imos aí con outra peza tamén tradicional, Danza das Burnas.
Ben, ahora tocaría, según pon aquí o papel, decir que a última peza que imos a tocar, que vai ser unha Lala de Monterrey, pero de vos dependerá se o... Non digo máis, non digo máis. Y entonces vamos a coger aquí estos nenos que están por aquí, que van a tocar ahora con nos ahí unha polka.
Vamos a abrirla para que parezca más serio. Sí, ¿verdad, Mara? A segunda. A outra. Por outro lado. Vale, pues vos presento aquí en primicia mundial a Luis. Un aplauso para él. A Mario. A Lucía. A Lola. Polka, sí. 1, 2, 3. Bueno, pois ahora sí que xa imos a rematar. Vamos a tocar unha panxoliña que se chama a Rum Rum, que vamos a tocar todos, e quero facer os agradecementos finais, que é a Blanca por axudarme sempre nas clases, que gracias a ela e aquí o tenes Aldá por cedernos o espacio. Y eso, que de verdad que é un privilexio poder tocar con estas vistas e eso, moi agradecidos aquí a dirección do hotel por cedernos este espacio.
Atentos. Dos. Vale. Somos un poco pobres, así que tenemos que repetir. Vamos a tocar una follada.